Onda Cero. 1:24 en directo nos estudios de Onda Cero. Se atopa como cada lunes o portavoz municipal do Partido Popular no Concello de Santiago, don Borja Verea. Moi bons días. Un placer estar aquí. Como está vostede? Moi ben. Bueno, a verdade é que estamos nun comenzo de semana no cal a ver se hai algún tipo de novidade para ben, entendo, sobre todo para os traballadores municipais. Especialmente, lóxicamente, bombeiros, Policía Local de Santiago, que, bueno, pues están pendentes de cobrar o traballo xa realizado en horas extras. Outra cousa é pois que en algún momento haberá que dotar de novo ao Concello de Santiago do personal suficiente para afrontar as necesidades que hai, porque a merma do persoal de bombeiros é considerable, a merma do persoal de Policía Local é considerable, pero o máis significativo nos acaba de chamar Carmen, unha amiga ointe, que, hombre, lle chama a atención que precisamente se lles obrigue a través de decreto un goberno de esquerdas a facer horas extras a personal municipal. Especialmente apuntaba a CIGA, o sindicato CIGA, que claro, que como se sospeita que como un goberno do bloque nacionalista galego, pois igual se estivera o Partido Popular habería como máis protestas por parte do sindicato. En fin, é o que nos decía Carmen fai un momento. Pero bueno, vostede precisamente esta fin de semana se manifestaba ao respecto do problema da Policía Local, o problema das horas extras sin cobrar da Policía Local e bombeiros. Sí, porque a situación que temos hoxe en Santiago non é por casualidade. Hai culpables, hai irresponsables, hai xente que por mala fe ou con boa fe, indiferente, pois non fixo ben as cousas. Por que non hai máis policías e máis bombeiros hoxe en Santiago? Por unha decisión política? Poderían ter contratados máis bombeiros e máis policías. Non o quixeron facer. Non tiveron ningún problema para contratar eses 25 asesores e altos cargos con salarios de 75.000 euros. Prácticamente o dobre do que cobra un policía local ou un bombeiro. Despois, unha vez que tomas a decisión de non contratalos, polo menos págalle as nómina completa. Están facendo horas extras e levan un ano sin cobrar esas horas extras. Eu pregunto, estes asesores están cobrando as súas nóminas? A alcaldesa está cobrando a súa nómina completa? Os concelleiros están cobrando a súa nómina completa? Por que non están cobrando as súas nóminas completas os policías locais e os bombeiros? E bueno, pois xa para pechar o círculo, decretazo dun goberno que cada vez que pode fala dos dereitos dos traballadores. Bueno, pois xa vemos os dereitos dos traballadores aos que non lles paga as nóminas completas, os dereitos dos traballadores que dun goberno que non ten as plantillas completas e os dereitos dos traballadores, bueno, pois obligando a facer horas extras, por un prezo inferior á hora ordinaria e, ademais, sabendo o traballador, o profesional, o funcionario, que vai a tardar un ano en cobralas. Esta situación tercermundista de ter un parque de bombeiros pechado, unhas nóminas de traballadores sen cobrar e decretazos para mandalos ao posto de traballo a funcionarios, non está pasando nun país do terceiro mundo. Está pasando hoxe en Santiago. E os culpables, como dicía ao principio, son moi claros. BNG, Compostela Berta e Goretti San Martín. Outro día, precisamente falando deste asunto, porque se fala moito nas tertulias, nas rúas de Santiago, nas cafeterías de Santiago, non sei quen preguntaba, pero como fan noutras cidades para non ter este tipo de problemas? Por que Santiago ten estes problemas? Porque toman decisións correctas. Como dicíamos antes, isto non é por casualidade. Hai unha pregunta que estou convencido que se están a facer moitos ointes de Onda Cero e moitos santiagueses. Por que o están facendo mal? Por que o están facendo mal coa limpieza? Por que o están facendo mal a hora de pagar as facturas? Por que o están facendo mal a hora co tema dos bombeiros, da policía? Bueno, en todos os departamentos. Santiago ahora mismo é un desastre en todos os departamentos. E unha pregunta é, por que o están facendo mal? Bueno, pois hai poucas respostas. Unha, ou vagancia. Dúas, ou falta de preparación, falta de experiencia. Ou hai unha terceira, que eu xa teño descartada. Mala suerte. Puideron ter mala suerte nun momento determinado, cun departamento concreto, pero cando todas as áreas do Concello están nunha situación
prácticamente de colapso, de administración fallida, de que non está funcionando nada, xa non é mala suerte. Por lo tanto, ou vagancia ou falta de preparación. E se esa é a resposta, pois se foran representantes públicos cun mínimo de dignidade, dimitirían, marcharían para a súa casa, pedirían disculpas porque intentaron facer ben, pero non foron quen de facelo ben, e deixarían paso a outros. Tamén, sen dúbida, é sorprendente como hai unha situación neste momento dunha certa preocupación ou gran preocupación por parte tamén de moitos veciños que ven que se hai pois, un problema de un incendio, de unha urxencia. Hombre, os bombeiros, que son grandísimos profesionais en Santiago, en toda a comarca, pois moitas veces teñen que ser atendidas urxencias aquí en Santiago por bombeiros de outros concellos. Pero, bueno, o tempo de resposta non é o mesmo que o que temos aquí. Bueno, é que vivimos en Santiago esa imaxe bochornosa, esa imaxe que xera vergoña a todos os santiagueses de os GES de Brión en Carreira do Conde. Esa foto está aí para a triste historia desta cidade, porque non había efectivos suficientes dos bombeiros da nosa cidade con máis de 100 anos de historia. Unha auténtica tomadura de pelo. Pero o GES de Brión, que estaba en Carreira do Conde, quen lle ten que pagar o servizo? Bueno, esa é unha cuestión claro, que está aí tamén latente, non? Claro, pois se ten que pagar Santiago o servicio, porque non se paga os bombeiros de Santiago, se paga os bombeiros de Brión. Non o sei, pregunto. Ninguén entende absolutamente nada do que está pasando e a situación é gravísima. A situación é tan grave que está en perigo e hai que dicilo claramente. Eu teño a responsabilidade de falar diante dun micrófono e hai que dicilo claramente. Está en risco a seguridade e a vida dos santiagueses, porque o tempo de resposta non é o mesmo. Os efectivos non son os mesmos. Por tanto, non cabe en cabeza de ningún veciño, de ningún cidadán desta cidade o que está pasando nas últimas semanas. E, bueno, pois xa vemos ao goberno case que polo que vimos este fin de semana, case que de chirigota, non? Facendo pois de instagramers e de chistes nas redes sociais cando non teñen solucionado un problema que está poñendo en risco a vida dos santiagueses. Me gustaría coñecer precisamente a súa opinión con respecto a un dos sons desta fin de semana. A alcaldesa de Santiago enviando unha carta. Nos empezamos o programa non é carta aos Reis Magos, non é carta ao palpador, era unha carta ao novo alcalde de Nova York. Estou escribindo a Zohrán Mamdani, o alcalde de Nova York, para convidalo a vir a Santiago. Porque sei perfectamente que todas aquelas persoas que nos situamos, que estamos facendo un goberno para as maiorías sociais, que estamos loitando por unha transformación real, por conseguir un mundo máis xusto e máis igualitario. Bueno, este era unha dos sons, no, da fin de semana. Esta carta que a alcaldesa de Santiago acaba de enviar, ou estaba escribindo para enviarle ao alcalde de Nova York, moi xoven, por certo, ten 34 anos o novo alcalde de Nova York, convidándolle a vir a Santiago. Pois o parque de bombeiros pechado, a policía local baixo mínimos e a alcaldesa, como digo, de chirigota e de instagramer, non? Pois mandándolle unha carta ao alcalde, ou dicindo que lle está mandando unha carta ao alcalde de Nova York para explicarlle como se goberna. Supoño que é o que quera poñer en esa carta. Vai dizer como se pechan os parques de bombeiros, como están as cidades máis sucias que nunca, como non se pagan as nóminas dos policías locais, como pechan as actividades dos centros socioculturais, como tes os peores autobuses do teu país. Non sei exactamente que lle quere aconsellar ou que lle quere propoñer o alcalde de Nova York. Nunha situación tan grave, nunha situación tan seria como a que estamos a pasar na nosa cidade, que o goberno de BNG e Compostela Aberta, cos recursos de todos os cidadáns, se dediquen, como digo, a estas chirigotas, pois estou convencido que está enfadando todavía máis a xente que está xa nos límites. Insisto, unha cidade que ten os servizos básicos colapsados por culpa da mala xestión dun goberno completamente irresponsable.
Cambiando de asunto, pero bueno, son temas importantes referidos a Santiago e a comarca de Santiago. Veamos tamén esta fin de semana informacións que apuntan a ese auxe do número de cidadáns en concellos especialmente como Ames ou Teo. Aquí en Santiago sube un poquinho a poboación, pero non da mesma magnitude que concellos limítrofes. E outra tamén que fai referencia a ese solo que a Xunta de Galicia precisa que o Concello de Santiago lle traslade para a creación de vivenda segundo a Xunta de Galicia, esa vivenda pública, non? Non sei se ambas cousas están ou as ve vostede ben selladas. Bueno, hai unha cuestión que está clara. Din por parte deste goberno de Santiago, non? É que a Xunta non inviste en vivenda en Santiago, pero como vai a poñer cartos para a vivenda en Santiago se non lle das o suelo para construir? O resto de cidades, isto é importante que o coñezan os ointes, o resto de cidades de Galicia cedéronlle, xa teñen cedido solo a Administración Autonómica para que a Administración Autonómica construa vivenda pública. A única cidade en Galicia que aínda non cedeu solo para construir vivenda pública, cal é? Pois, novamente e tristemente, Santiago de Compostela. A única cidade que non cedeu solo para a construcción de vivenda pública. Querían vendelo, querían facer negocio coa vivenda de todos. E non puideron vender parte dese solo que ahora sí lle están cedendo con condicións. Cuestión que non fai ningunha outra cidade. Por tanto, no momento que ese solo esteña a disposición da Xunta de Galicia, construirase vivenda pública. E despois, por outra banda, está a cuestión que bueno, pues é prácticamente histórica en Santiago e que nos facemos todos os santiagueses. Por que un Bertamiráns, por exemplo, non está dentro do Concello de Santiago cando tiñamos solo suficiente para medrar como medrou, por poñer un exemplo, Bertamiráns, e sen embargo, bueno, pois tanto Ames como Oroso como Teo medraron gracias a mala xestión e incompetencia dos gobernantes da nosa cidade que non tiveron a visión, non tiveron a amplitude de miras para tomar decisións correctas. Todos estos concellos que medraron, ninguén se lle escapa que o 80% desa xente ou era de Santiago ou traballa en Santiago. E, polo tanto, bueno, pois outra oportunidade histórica perdida. Espero que teñamos, polo menos a seguinte xeración, as ideas claras para poder, cando menos, non caer no mesmo erro. Pois don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Como sempre, moitísimas gracias por estar connosco aquí en Onda Cero, como cada luns, analizando a actualidade de Santiago. Un saúdo a todos os ointes. Moi amable. 1:36.